Bo día, mister. Que tal estás? Mira. Un pouco se nos podes contar como foi a semana, se pudiches xa falar con Mella co tema da lesión, non sei se tedes esperanzas de que poida chegar ao treito final ou xa o descartamos para o que queda de tempada. Bueno, bo día a todos. Bueno, a semana foi, pois con normalidade, non? É dicir, creo que o equipo está con moitas ganas de facer un bo partido en un bo escenario, e creo que a semana foi, pois con moito traballo, moita normalidade tamén, e pois que con esa lesión de Mella, veremos a ver como evoluciona. É unha lesión pequena, pero que, ao final hai que respetar uns plazos, e, vamos a ver a evolución. Non é unha lesión moi profunda, pero vamos a ser cautos con eso, non mediantarei os plazos dos servicios médicos, non? E como viches a Diego Villares, que o pasado domingo decías que andaba tocado da rodilla, logo adestrou con normalidade, pero non sei se está ao 100% para o partido. Sí, está ben, non? Sí, é certo que durante toda a segunda parte tiña unha molestia, hasta que, non aguantou máis e pediu o troco, pero pois xa o lunes estaba bastante millor, pero co descanso, depois a partir do mércores, pois xa empezou a adestrar con normalidade. No momento que está o equipo por clasificación, coa distancia que ten hacia ambos lados, non sei se poderás aproveitar o treito final de temporada para darlle minutos a eses xogadores que formarán parte do futuro proxecto e que non tiveron tanta continuidade. Xogadores como Yenro, por exemplo, que chegou en xaneiro, ou mesmamente Charlie Patiño, que non o vimos moito. Pero que creo que quedan 18 puntos en xogo, estamos a 8 puntos dos postos de playoff e a 11 puntos dos postos de descenso. Eu non son moi amigo das matemáticas, pero creo que estamos todavía en plena competición, todavía temos obxectivos que cumplir, temos que intentar salir de Santander con 3 puntos máis, que nos acerquen os de arriba, que nos alonxen dos de abaixo. Creo que temos todavía moitas cousas que facer, moitos puntos por disputar. Creo que xa temos aquí experiencia de que os 50 puntos é unha barrera de puntos referencial, pero non é definitiva. Daquela temos que seguir apretando, temos que seguir traballando moito, seguir encarando os partidos sabendo que xogamos 3 puntos moi importantes, que ademais creo que o equipo ten moitas ganas de facer un bo partido, como decía antes, nun escenario importante contra un rival que está nun momento anímico excepcional por esa posibilidade de disputar ese ascenso directo. Vamos a enfrentarnos a un moi bo rival, nun moi bo escenario, un moi bo ambiente, e daquela temos que dar o millor de nós mesmos, pero que creo que ademais quedan moitos puntos por disputar e moitas cousas que facer todavía. Unha última pola miña parte. O outro día en Fulio decía que físicamente todavía ten marxe de mellora. Ti como o estás vendo? A sensación dende fora, lóxicamente, sen os datos, é que non ten aínda lle falta ese puntiño que en outubro, por exemplo, cando entrou no equipo sí que tiña. Non sei ti como estás vendo e como ves a súa evolución. Aí hai os xogadores son todos diferentes, non? Hai un perfil de futbolistas nos que, ese estado de forma se vai gañando sobre todo cos minutos, pouco a pouco, no que é un xogador que traballa moitísimo no día a día, que cada adestramento sempre dá o máximo, nos consta que está a bo nivel, pero si é certo que o ritmo competitivo evidentemente se gaña cos partidos. Eso sabemos que é así, por eso, claro que por suposto que ten marxe de millora, pero creo que o seu traballo no día a día está sendo espectacular, non? Buenas, Óscar, Adrián Canal, Cadena SER. Volviendo otra vez al tema Mella, dices de respetar esos plazos. No sé si nos puedes decir cuáles son esos plazos que te han dado más o menos para calibrar un pouco como calculas tú esa recuperación. Sí, nunha lesión deste tipo, sempre os primeiros 10 días ou 8 ou 10 días haber a evolución para empezar a entrar en campo cos redactadores, e aí vanse marcando plazos máis
máis realistas, non? Se fala de 3-4 semanas, bueno, sempre pendiente da evolución, non? Es grado 1, entonces, la rotura. Bueno, non sei se é grado 1, pero é unha rotura non moi profunda, non moi grande. Si é certo que nunha zona na que lle vai a ter parado pois esos 7-8 días e depois a partir de aí empezar a readaptación, pero bueno, iremos vendo como está. Es que ante lo escueto del comunicado que conocemos, pues por eso te quería preguntar. Sí, pero que os comunicados non sei, nin os fago, pero quero dicir que neste tipo de lesións hai que ser sempre moi cauto, porque as lesións musculares pois a evolución é moi importante, as sensacións do futbolista cando vai empezando a ter carga, cando o traballo cos servicios de readaptación pois vai incrementando pois a exigencia, pois aí, bueno, pois vai tolerando máis ou menos o xogador as cargas. Son moi os prazos non poden ser moi precisos, porque depois se non se cumplen tamén teria que volver a contestar aquí porque nos dixeron 3 semanas e ahora van 4. No tendrías ningún problema, tú eres buen torero. Te quería preguntar, precisamente al hilo de David, ¿cómo está él? También es importante saber cómo lo ha recibido él. Me imagino, claro, mazazo importante, los compañeros también. ¿Y hasta qué punto le ves un poco también? Luego nunca se sabe, ¿no? Pero no sé si relación, pero también ha añadido un poco a ese granito que va sumando el hecho de que no haya tenido pretemporada, que haya ido en verano con la selección, su tipo de fútbol también, ¿no? Que requiere esa explosividad de las carreras. Ese combo que te pregunto, ¿cómo está él y hasta qué punto crees que, bueno, pues todo esto que te cuento puedo tener relación? Bueno, un xogador cando ten unha lesión pois sempre un pau en calquer momento, non? Cando falo con ele, con outros xogadores que se lesionan non só do primeiro equipo, sino incluso da base, creo que as lesións sempre chegan no peor momento, porque cando a un lle chega unha lesión sempre pensa que é o peor momento, en realidad pois nunca hai un bo momento para unha lesión, cando chegas a fin de temporada, sobre todo bueno, pois David, que como dicías ti, leva unha temporada exixente, lóxicamente, porque tuvo ese verán diferente, non? No que tuvo que competir ca selección e depois un breve descanso pois incorporou o equipo xa avanzada a pretemporada, tuvo un plan específico. É certo que a súa maneira de xogar, bueno, desde o tempo que levo aquí, creo que este ano que menos lesións tuvo en toda a tempada, co cual, bueno, relacionar unhas cousas con outras é sempre, bueno, pois normal, pero bueno, sempre peligroso, non? Si é certo que desde hai tempo leva un plan específico de traballo por esa circunstancia, que leva semanas nas que a veces me preguntades que ao mellor non saliu a campo ou saliu a outro ritmo, pois bueno, pois porque tamén se estaba non só con él, sino con outros futbolistas ao mellor que levan máis carga de traballo, que é o momento que hai que desacelerar un pouco controlar as cargas. Eso se leva facendo desde tanto os servicios de médicos do club como os servicios de preparación, co cual, bueno, creemos que todo influye nunha lesión, non? Moitísimas cousas, é unha lesión parecida pola zona a outros futbolistas nos que non tuveron nin verán de seleccións, nin moitos minutos, bueno, moitas veces, ayer incluso creo que hai unha parte mala sorte, porque foi un golpeo ao balón que non lle dá o balón que lle dá ao suelo, daquela, bueno, quero dicir que hai moitos componentes para relacionar moito as lesións por unha cousa ou pola outra. En todo caso, bueno, pois non hai ningunha duda de que bueno, pois, os servicios médicos e os servicios de readaptación e os servicios da preparación física do club, do tema condicional, pois levamos meses, evidentemente, traballando non só con Mella e con outros futbolistas que tendo algúns problemas siguen competindo e que bueno, creo que axudan moito para que podamos seguir mantendo un nivel alto na competición, non? Uno de esos jugadores es José Ángel. ¿Cómo gestionáis precisamente, pues no sé si esas molestias crónicas, el tema del pubis famoso, él ya estuvo de fuera bastante tiempo, ahora regresa además precisamente después de cumplir sanción? ¿Cómo se gestiona todo eso, no? Porque claro, convivir con el dolor, ¿no? Prepararte incluso para cada entrenamiento, requiere un sacrificio tremendo. ¿Cómo lo gestionáis? Os futbolistas podemos personalizar en un xogador que bueno, pues que ten pues esa molestia que vos conocedes, pero moitos futbolistas que no día a día
vida teñen molestias, e hai que convivir con elas, hai que facer entrenamientos adaptados en moitos momentos. Realmente o traballo de un futbolista non empeza cando se anuncia, cando a prensa anuncia os horarios da semana, non? Empezamos ás 11, os xogadores normalmente están aquí desde as 8:30, 9 menos cuarto da mañán, fan un plan específico para ese tipo de doencias. Hai momentos nos que se lle quita traballo porque creemos que pode ser perxudicial ou non. Despois do adestramento fan un traballo compensatorio moitas veces, quero dicir que o corpo técnico todas as mañas ten unha reunión cos servicios médicos para saber en que estado cada momento está o futbolista, para saber hasta onde pode chegar, quero dicir que isto é un puzzle que se vai desfacendo e volvendo a facer cada día, non? Sacabas o tema de José é un dos xogadores, pero evidentemente ao largo dunha tempada nos sempre, sobre todo os que xa non xogamos e xa non temos esas doencias, temos outras, pero non temos esas, sempre decimos que o recordo que temos de cando xogábamos, eu que xoguei en terceira división, me pasaba igual, que moi poucas veces encaramos un adestramento ou un partido sin ter nada, sempre hai algún dolor, e se non o tes, seguramente na cabeza se che aparece algún dolor, algunha cousa. Pepe ben o sabe, que tamén o sufriu, polo cual creo que isto é un traballo, repito, un traballo de moitas horas, un traballo de moitos días, un traballo no que ás veces a un lle quitas un pouco nunha sesión, e outro día lle quitas a outro, e sobre todo polo análisis diario que se fai dentro dos servicios médicos do club de todas esas situacións. ¿Qué tal, Óscar? Pepe Torrente para la cadena COPE. Hablando futbolísticamente de lo que pierde el Depor sin Mella, ahora con el tema de Pecha Román, que no estaba Chimo Navarro, estabas utilizando mucho a Pecha por dentro y que Mella, entre comillas, un falso carrilero, ¿no? Que estuviese muy pegado a la banda. No sé si ves, por ejemplo, en Diego Gómez o en algún otro futbolista ese perfil, o le vas a tener que volver a dar una vuelta a la forma, sobre todo, de atacar del equipo por características de futbolistas. Me gusta, como gustame a pregunta, porque se empezamos a falar de fútbol nese aspecto, eu creo que sí, que é importante, cada vez que falamos da profundidade do equipo, da profundidade do noso equipo, nós temos unha maneira de xogar, e temos unha maneira non só de xogar, sino das fortalezas que temos como equipo para tratar de explotalas, non? E cada vez que fala un adestrador co que nos enfrentamos, sempre fala das nosas situacións de ataque rápido, da nosa velocidade, e nós temos que tratar de aproveitalo. Para iso non é o mismo que xogue Chimo que xogue Pecha, cada un ten as súas condicións, e posiblemente se lle pedimos a un xogador que faga o mismo que fai outro, estaremos errando porque non ten esas condicións. Daquela, si é certo que esa posibilidade que nos daba Pecha de ir por dentro nos permitía que David estuvese máis por fora, e nos dise esa situación de profundidade, de amplitude que o día do Cádiz nos deu tantos réditos, e que estuveron ben, e temos que darlle outra volta. Diego é un xogador un pouco diferente, capaz de ir por fora e por dentro, tamén temos a Cristian, que é un xogador que na última línea é capaz de interpreta moi ben os espacios na última línea, quizá non con tanto recorrido, e temos que valorar todo eso. Temos outras opcións de meter xogadores máis que por dentro, para acumular máis xogadores dentro e deixar a banda para Pecha, pero quero dicir que na elección dos futbolistas vai estar moitos comportamentos que queremos darlles, non? É dicir, dependendo do xogador que xogue por detrás ou que xogue por diante, pode ter unhas características ou outras, e sempre intentando combinar esas situacións, non? Se tes un xogador na banda con moita profundidade, con moita velocidade, pois é máis difícil que un xogador que teña esa capacidade para chegue porque non lle dá tempo. Se temos un xogador que se meta por dentro, pois si o xogador que xogue por detrás ten que ter esa capacidade para ganar metros por fora desa profundidade. Bueno, iso é o día a día noso para intentar que nos cambios de xogadores, e creo que non son sospechoso de queixarme aquí da falta dun futbolista ou do outro. Creo que foron pasando varias baixas polo equipo, e creo que sempre os xogadores que non están, hai unha oportunidade para outros xogadores que estaban tendo menos minutos, e trataremos de aproveitalo. Na miña obriga, no meu traballo está combinar os futbolistas de maneira que sigamos tendo esa profundidade, quitando as condicións dos que non están, e poñendo en riba da mesa as condicións dos que entran, non?
Parece una de fútbol, ahora va a ser fútbol-futuro, o varias. Hablabas de objetivos todavía por conseguir, ¿no? ¿Crees que uno de ellos es que te puedes estar tú también jugando tu continuidad en estas jornadas en cómo quede el equipo y cómo termine clasificatoriamente? Creo que dixen desde o principio. Creo que o máis importante sempre é o deportivo e non eu e moito menos en canto a obxectivos, non? Creo que nos chegamos moito porque bueno, pois, antes me preocupei de recordar o ano no que fora, non? É dicir, os 50 puntos son unha barreira referencial, pero non é exacta nin garantiza nada. E aparte que quedan 18 puntos en xogo e que temos que intentar pois ganar estes primeiros 3 puntos. Primeiro porque polo compromiso que temos co club e polo club que somos e porque vai haber 1000 personas que van a desplazarse desde aquí ao Sardinero, depois seguramente ao Molinón e depois seguramente a Romareda, non? Co cual desde aquí nos non vamos a desviar o foco do que para min do importante que é os 3 puntos que temos xogo, porque creo que son moi importantes para todos, non para o adestrador, o sea, para todos, para o club, para os xogadores e sobre todo para a entidade, non? Porque a entidade ao final representamos un escudo e un club que bueno, pois que temos que quedar o máis arriba posible, o máis arriba que nos permita as nosas condicións, as nosa exixencia. É certo, falábamos antes de David e do traballo que temos aquí con todos os futbolistas que levan unha temporada exixente. É certo que estamos exixindo moitos futbolistas, é certo que bueno, pues que estamos levando ao límite porque creo que esa é a nosa obriga, non? Como staff, como na miña primeira persona como adestrador, é levar os xogadores ao seu mellor rendimento, esa exigencia para ser cada vez millores, para ir cada vez a máis. Falaba de acelerar hai unhas semanas, necesitamos seguir acelerando porque queremos pois seguir gañando partidos. E repito, primeiro porque non estamos sin obxectivos, temos obxectivos claros que é acercarnos canto máis podamos aos de arriba e seguir sumando puntos porque creo que os necesitamos. Pero en ese sentido es que se va a hablar mucho de ti, es inevitable, ¿no? Porque, por ejemplo, futbolistas como Chimo Navarro se anunció la renovación porque se cuenta para el año que viene, es una doble. Escuchamos el otro día, después de Miranda, al director deportivo, bueno, ya hablaremos, ya nos sentaremos. Tú llevas mucho en los banquillos, sabes, tienes mucha experiencia en los banquillos, has lidiado con un montón de gente por encima de ti. No sé si tú crees que eres la primera opción del Depor para la temporada que viene en el banquillo y si, con los números que estás teniendo, ya has recibido alguna llamada, porque eres un entrenador que eres libre para firmar por cualquier club, si ya has recibido, tú o la gente que te lleva, alguna llamada interesándose por la situación. Yo creo que la primera pregunta no es para mí, evidentemente, y yo estoy totalmente centrado en el deportivo y no hay ninguna otra opción, ninguna. Yo estoy totalmente centrado, pero no en el deportivo de cara a lo que pueda pasar, en el deportivo de cara al domingo, al Racing. Nada más, y a ser capaz de ser cada vez mejores, de seguir teniendo buenos números y nada más, no me preocupa ninguna otra cosa que no sea el deportivo. ¿Te gustaría que te comentasen algo? ¿Te gustaría ya empezar a hablar de alguna manera, oye, para un lado, para otro, no sé? Pero de las conversaciones que podamos tener de puertas para adentro... O si las has tenido, no quiero saber si... De las que podamos tener de puertas para adentro, tampoco, ya os dije un día, yo no voy a hacerme eco aquí de conversaciones privadas que tenemos o demás, ¿no? Es decir, en ese sentido no creo que sea, y además es que no creo que sea lo importante, creo que jugamos un partido muy importante el domingo, contra un Racing que, aunque no me habéis preguntado, es un equipazo que lleva una racha muy importante, que lleva un crecimiento continuo desde que nos cruzamos hace unos años en Segunda B, un crecimiento continuo en su rendimiento en cuanto a ser cada vez mejor, a ser cada vez un equipo que el primer año sufrió mucho para salvarse hasta las últimas jornadas, el segundo año casi se mete en playoff, pero no se mete, este año está para meterse en playoff casi seguro o para incluso ascender directo. Un equipo muy agresivo en la presión, un equipo que si no estamos centrados 100% y le dejamos transitar, pues nos va a hacer mucho daño, con lo cual yo estoy centrado en eso, Pepe, y ya lo sabes, o sea, que ya sabes lo que te iba a contestar, por lo tanto.